Do balcón do edificio administrativo do Concello de Pontevedra, en Michelena 30, pendura dende este mediodía unha pancarta de apoio a Palestina. Estamos diante dun auténtico xenocidio programado, planificado. Todas aquelas institucións, entidades públicas e privadas que teñen calquera tipo de influencia ou competencia para poder parar esta auténtica masacre, que o fagan, que tomen partido dunha vez por todas, que sexan proactivos e que actúen por responsabilidade e por humanidade. BNG e Partido Socialista unironse para facer esta declaración. Dende as filas do PSOE destacaron a importancia de que as institucións públicas tomen partido. Ante a violación de dereitos humanos, ante o asesinato de nenos e nenas, ante o asesinato de xente civil inocente, ante a morte por inanición a que o Estado de Israel está a condenar a xente que vive fundamentalmente na franxa de Gaza, non se pode ser equidistante. Hai que mollarse, hai que actuar e, sobre todo, hai que tomar partido para que a comunidade internacional poda poñer fin a esta masacre. O acto estaba tamén convidado o Partido Popular, que optou por non asistir, unha decisión que foi criticada por nacionalistas e socialistas. Hai actitudes e silencios que falan moito máis claro que as palabras e máis alto, así que creo que queda en evidencia quen non aporta e quen non está do lado da xustiza social, da democracia e dos dereitos humanos. Pregúntome onde está situado ideolóxicamente o Partido Popular a día de hoxe para que esas tres cuestións non podan ser defendidas pola súa parte e non podan estar aquí facendo corpo con todos os demócratas, con todas as persoas que defendemos eses dereitos humanos, esa liberdade e esa democracia, para garantir que a marxe de posicións partidarias esteamos polo menos de acordo e traballando xuntos no máis básico, que son estes tres conceptos. Dende o goberno local non descartan a posta en marcha de iniciativas para seguir manifestando o seu apoio ao pobo palestino, como por exemplo a declaración de Benjamin Netanyahu, primeiro ministro israelí, persoa non grata na cidade, medida que xa se tomou en Vigo, impulsada polo BNG e contando co apoio do PSOE.